O delegado da Xunta en Pontevedra, Xosé Manuel Cores Tourís, e mailo director xeral de Desenvolvemento Rural, Antonio Crespo, reuníronse de xeito privado este xoves cos veciños afectados pola parcelaria de Vila Tuxe en Lalín. Ambos mandatarios, acompañados do edil Román Rodríguez, explicáronlles que nestes intres se está redactando o proxecto para o acondicionamento das fincas, polo que aínda non se coñece cal vai ser o número exacto de parcelas nas que quedará dividida. Actualmente hai 1.590 repartidas nunha superficie de igual número de hectáreas. Tras a xuntanza, Román Rodríguez cifrou máis de 2,6 millóns de euros o investimento executado, dende que se decretou a parcelaria en decembro do 2001. Deses cartos, máis de 2 millóns xa se levan gastado en obras de camiños e 665.000 en traballos técnicos. A concepción parcelaria de que están as dúas competencias, de que hai, digamos, un único goberno, para entendernos, non está medio ambiente encima de medio rural e viceversa, ademais coa saber que a conservación da natureza pertence tamén pois a medio rural, pois todas as tramitacións que estaban bloqueando este proceso, como sabedes, pois foron desbloqueadas dun xeito relativamente pois rápido, non? A parcelaria beneficiará a 533 propietarios.